A Xunta colabora co Porto de Vigo na remodelación da súa fachada marítima co novo Paseo das Avenidas. O vicepresidente primeiro da Xunta en funcións, Alfonso Rueda, destacou hoxe a importancia da colaboración co Porto de Vigo na remodelación do Peirao, co obxectivo de fomentar a mobilidade sostible na fachada marítima viguesa, abrindo a cidade ao mar e achegando o mar á cidade. Como exemplo, destacou o novo Paseo das Avenidas, que se inaugurou hoxe nun acto xunto co presidente da Autoridade Portuaria de Vigo, Jesús Vázquez Almuña. Rueda tamén afirmou que seguirán traballando na potenciación do Camiño de Santiago daqui ata final de ano. Pasaron por aquí, eh, chegar, eu calculo que pasado mañán, as 50.000 compostelas, apenas rematado o mes de abril, nos queda todo o o ano 22 por diante, eh segundo declaran os que chegan ali, desas 50.000, pois aproximadamente unhas 3.000 de xente que xa pasou facendo o Camiño de Santiago por esta cidade, pasou polo Camiño Portugués pola costa e por lo tanto eh esperamos que isto medre moitísimo durante estes meses que nos quedan. Por lo tanto, vamos a intentar potenciar o máximo posible todo ese foco de atracción indudable, toda esa potencia. E toda esa eh, marca Galicia que supón o sacobeo tamén a cidade máis importante eh, creo que eh, cando todas eses milleiros de persoas que van pasar por aquí, que van a chegar eh, dende os grandes barcos que deixan tanta xente aquí para que nos coñeza millor lo que, que, que ocasión e que, que millor momento agora que empeza a potencia turística estes meses que nos quedan que, que chegan aquí, vexan esta zona renovada e vexan que esta zona tan bonita, tan bonita como quedou, non hai máis que o principio de todo o que poden ver nesta cidade e no resto de Galicia. O vicepresidente primeiro en función sinalou que a nova pasarela será a primeira imaxe que teñan de Vigo e de Galicia os melleiros de turistas que chegarán á comunidade a través do Porto Vigués, incluídos os pasaxeiros dos cruceiros que fan aí escala. O goberno galego colabora coa autoridade portuaria de Vigo na humanización e mellora da mobilidade da fachada marítima con dous proxectos cos que, que ofrecer un espazo para desfrute de veciños e visitantes.